Carlos Blanco, primeira confirmación de Paisaxes Sonoras, un ciclo que conxuga cultura, identidade e patrimonio no Barbanza Arousa. As entradas están á venda en Eventbrite. As paisaxes do Barbanza Arousa converteránse en escenarios emblemáticos que acollerán música e narración oral. Paisaxes Sonoras nace coa intención de poñer en valor a riqueza da contorna, buscando a asociación de cultura, identidade e patrimonio como reforzo do noso acervo. As 4 localizacións onde terán lugar as diferentes manifestacións artísticas non pertencen ao circuito turístico máis recoñecido, senón que se caracterizan por estar vencelladas á poboación de xeito máis transversal. As actividades terán lugar a plena luz do día para contribuir ao fortalecemento do imaxinario co legado patrimonial. Para cada concerto vais habilitar un aforo máximo de 50 persoas, constituído por 23 entradas dobres, reservadas para unidades familiares ou de convivencia, e 4 entradas individuais. A exclusividade do aforo baséase tanto nas medidas de seguridade sanitaria contempladas nesta etapa post-Covid como no respeto á integridade das localizacións escollidas. Trátase de vivir unha experiencia única que conxugue desfrute do entorno e da proposta artística. Carlos Blanco actuará baixo a sombra do Hórreo de Rianxo o 15 de agosto ás 8 do serán, de pedra na súa totalidade. É o segundo en importancia no municipio, ten como particularidade a súa cuberta de granito a 2 augas. Cos seus case 25 metros de longo, tardou case 10 anos en ser construído. Preside magistralmente a Ruta do Mar de Arousa e Ulla. As citas restantes serán o 8 de agosto na Pobra, o 22 de agosto en Boiro e o 29 de agosto en Ribeira, con artistas por confirmar. As entradas están á venda en Eventbrite. Rematamos neste primeiro bloque informativo. Damos paso agora aos deportes.